Tamén nos acompañan o alcalde de Salceda, don Marcos Besardo, e o historiador, don Xosé Ramón Paz Antón, aos que lle damos as grazas por vir. A finalidade é clausurar o proxecto no que os alumnos e alumnas de cuarto da ESO levamos traballando todo o curso, titulado En Paradoiro Descoñecido. Custa creer, mirando ao noso redor, que hai apenas 80 anos, esta estampa maravillosa no medio da ría de Vigo, a que ata o poeta medieval Mendiño lle cantou, fose para moitos dos nosos levanteiros, algúns mesmo do noso sangue, o seu cárcere, o seu lugar de tortura e mesmo o lugar da súa morte. E só por un motivo, por manterse leais á democracia. Por aquí pasaron, entre 1936 e 1943, máis de 6.000 combatentes republicanos e anarquistas durante a Guerra Civil e represaliados antifranquistas contra a contenda. Nunha primeira etapa, foron presos preventivos procedentes das zonas de Vigo e Pontevedra. A partir da caída do fronte norte, funcionou como un campo de cumprimento de penas para prisioneiros de toda a franxa cantábrica. E na última fase, albergou a 1.000 presos anciáns chegados desde toda España. Nos momentos de máxima saturación, amontoáronse na illa 2.500 persoas. Para que vos fagades unha idea, tocaba a 45 centímetros para cada un. Nesta illa de San Simón perderon a vida un total de 666 persoas, e máis da metade sen necesidade de empregar balas. Bastaron as enfermidades, as condicións higiénicas, a alimentación deficiente, a humanidade e o frío para acabar coa vida de boa parte dos presos. Por todos estes feitos, queremos converter esta illa, como xa fixo en máis ocasións, entre os anos 2006 e 2009, na Illa da Memoria, no espazo de referencia para homenaxear as vítimas da represión franquista. E para iso, hoxe recuperamos os versos que o poeta Claudio Rodríguez Fer xa leu aquí nunha ocasión. Contra o exterminio atroz das súas vidas desfeitas, contra o esquecemento injusto do silencio cómplice, queremos manter viva para sempre a memoria galega das vítimas do fascismo, en solidariedade tamén con todas as comunidades do mundo que padecesen calquera ditadura do terror. Que xa para rematar, berremos todos xuntos. Viva a liberdade! Viva! Viva a democracia! Viva! Carlota. Sí. Carlota. Sí, para concluir. E agora vai ler a nosa compañeira Carlota de Ames. Atendemos que seguir. Vou ler Cunetas, de Luis Cunete. Outra vez o terror. Un día e outro día, sen campás, sen protesta. Galicia metrallada nas cunetas dos seus camiños. Chéganos outro vello. Señor, que fixemos? Non fales en voz alta. Hasta cando durará este gran enterro? Non chores que poden escoitar. Hoxe non choras máis que os que aman Galicia. Os milleiros de horas, de séculos que fixeron falla para nos poder un outro. Teñen que se encher aínda as cunetas, con sangue de mestros e cutreiros. Lama, sangue e bágoas nos surcos con semente. Docemente choro. En viso, arrodeame nunha eterna noite. Xa non terei palabras para os meus versos. Desvelado pola mañán cedo baixo un camiño. Nos pazos onde se trama o crimen ondean bandeiras pingando a neblina. Hai un aire de bombas mortas. Tremo outra vez de medo. Señor, isto é o... Todas as portas están pechadas. Con ninguén podes trocar o teu sorriso. Nos arrabás, palmeiras batías e despalancadas. Deixa atrás a vida. Ti sabes que todos os días hai un home morto na cuneta, que ninguén coñece ainda. Unha muller sobre o cadáver do seu home chora. Chove. Negras
sombra, negra sombra. Eu ben sei que hai un misterio na nosa terra, máis alá da néboa, máis alá do mar, máis alá da chuvia, máis alá do mar. Aplausos. Muy bien. Bueno, está, ¿no?